O asfaltado desta servidume de Guillán pode acabar levando o alcalde de Vilagarcía aos tribunais. O motivo ten a súa orixe na obra supostamente ilegal que o Concello fixo nun terreo lindeiro á finca. A reforma ocupou a propiedade da afectada sen que esta dera consentimento. Sí, pois o motivo desta denuncia é que o señor alcalde do Concello asfaltou esta pista e un día cheguei aquí, encontreime con este asfaltado e resulta que non sabía o motivo, marchei ao Concello e no Concello dixéronme que non sabían o que pasara, que iban falar cos de obras. Entonces falaron co de obras e tal, e viñemos aquí arriba e dixeron que meteran o alcantarillado pos veciños. Sin permiso na miña propiedade. Esta é unha propiedade privada, non hai permiso nin hai nada. A afectada asegura que a reforma ocupou máis dun metro da súa propiedade e pon como exemplo do tamaño da servidume o tramo continuo á leira. O Concello comprometeuse a cerrarme o muro, eu cedíalle os metros, cedíalle a pedra, desmontaron todo e comprometeuse firmado con un contrato a facerme o muro e a cerrar a miña propiedade. A día de hoxe, nada, ni sabemos nada. Ao parecer, o goberno local non cumpriu o acordo porque os veciños presentaron unha sentenza da Audiencia Provincial na que se confirmaba a condición de servidume do terreo. Ante un cumprimento, a veciña denunciou ao alcalde, exixe ao Concello que cumpra o acordo e pide unha compensación por danos e prexuizos. Ahora pido daños e perjuicios por todo o que me están facendo pasar, que me acaben a obra, que eso sí que o teñen que cumplir, porque está no contrato, que me están facendo moito daño con isto, porque ademais cando acudo aquí á miña propiedade, pois os veciños insultanme e atácanme, sabes? Incluso se sentan aquí con sillas nesta propiedade, e así encontranme por aí e tamén se meten comigo, eso tamén o quero dicir ben claro, métense comigo cando os encontro por aí. A leira atopase agora mesmo totalmente descoidada. A veciña síntese abandonada e maltratada polo goberno local. Agarda que o Concello solucione o seu problema canto antes.